home e muller, relacións sexoafectivas, eu desobedezo totalmente aos mandados. A miña desobediencia máis grande ao patriarcado, bueno, non sei se é a máis grande, pero unha moi importante para min é eu non me mido polos ollos masculinos. Eu non mido o meu valor polo desexable que sexa para un home ou axeitada que sexa. Eu levo anos divorciada. Eu tuve que oír tonterías de homes como xa é que, a ver, unha muller con fillos non, Eu isto oíno de homes que teñen fillos. Que diste, meu amigo, sabes? Que logo ao mellor é o mesmo que che di, bueno, saca o comodín do patriarcado, meu amigo. Se ti entendes que eu sexa nai é un problema e ti sendo pai non tes esa problemática, home, o comodín do patriarcado, para facer a rima, o que levas ti aí colgado, sabes? O seja, tes que oír moitas tonterías daquela. Eu non me vou medir, non vou medir o meu valor por si son, eso, desexable. Nin físicamente, nin, pois, non sei, nin pola miña posición social, económica, nin o que sexa. A min, falando mal, súdama muchirmo o que eu lle pareza aos homes. Sí? Porque eu quixenlle ben a homes que despois dinche esta merda, sabes? Se diste, hola, sí? A min, impórtame, por exemplo, o que opine de min un home que parece que ten aí que fixo aí un cliché do que quere. Que eu sempre o digo, pero o que ti és, pides abondo. Por exemplo. Pois para min iso é unha desobediencia. Neste mesmo tipo de relacións, eu vexo dinámicas que son super habituais, onde parece que as mulleres temos que competir entre nós para que nos atenda e nos elixa. Pois esta é a miña máxima desobediencia. Eu non compito con outras mulleres por un home. Non hai home no mundo, ningún, que vaya tanto como para que eu este agora pelexándome con outras a ver se me elixes a min. Ai, vaite. Sabes, quero dicir, eu xa... Sabes, non estou no Amazon. Pois esta desobediencia. Eu desobedezo os mandados patriarcais porque me dá a gana. Sabes? Esta autoridade que eles teñen en sociedade, porque sí, porque a ver, a cal elixo, e a ver quen fai a pirueta máis grande, pois eu non vou facer ningunha. Mira, a miña pirueta vai ser dou a volta e marchei. Es que se te está costando moito elixir, cantas menos candidatas seamos, antes elixes, meu amigo, veña. Eu, todo por ti, para que esteas mellor, para que non te satures esa cabeza misóxina que tes. Pois isto é un acto de desobediencia que eu exerzo, pero duramente. Sí. É máis, eu nese sentido, por exemplo, quero dicir, eu non son elixible. Eu non son unha opción. Son elixible, se nos eliximos mutuamente, moi ben, Pero non. E non son unha opción. E isto, tradicionalmente, no patriarcado é así. Temos que estar aí a ver que nos elixe. Velo en culturas onde hai haréns, elixen. Non é dicir, eu quero estar no teu harén. Eles elixen, elas... Dicir, funciona así. Arquetípicamente, temos este comportamento. Vale, pois eu desobedezo totalmente isto. Sí, é como... Vale, moi ben. É unha baza que no facer as beiras xogan moitos homes. Vanche deixando caer que hai máis mulleres. Bueno, pois chega un momento que terás que dicir, bueno, pois xa está, deben chegar a abondo. Non sei como dar feito. Esta desobediencia, sí. Eu desobedezo totalmente iso. É máis, xa está, a mí non me vales. É que se fala xénero. Xénero é isto tamén. Vale, pois eu invirto o xénero. É que ti, se che val todo, non?
aquilo que se dicía, non? As mulleres tes que gardar o farroupeiro, telo que gardar para un... Vale, pois a mí se non estás gardando o teu farroupeiro, meu amigo, a mí non me vales. Eu tampouco non quero todas estas expresións que teñen dito os homes, comer as babas doutro. Bueno, pois eu daquela tamén invirto aquí e digo, eu tampouco non quero comer as babas doutra, sabes? E todo isto, para min, é un acto de desobediencia absoluto ao xénero, é o que a min me di a sociedade que teño que facer aquí. Non me vou sexualizar para ti, non me vou poñer nun escaparate para ti, non vou facer a pirueta máis grande que as outras para que me elixas a min, porque ademais non vou competir con outras mulleres. Independentemente do que eu pense, de que elas o fajan ou non o fajan, eu ni siquiera as vou xulgar neste momento así como duramente, porque eu vou xulgar o mandado social que nos di que nos poñamos aí. Fora. Isto é como este señor, fora. Sí. Fun sempre así? Pois non, eu supoño que non. Eu sí que, de verdade, que sempre fun moi de desobedecer os mandados. Pero hai cousas, por exemplo, que as fixen inconscientemente, puntualmente, e ao mellor outras veces caía, porque, a ver, que estás no mundo, e ves educada así. Que logo chega un punto onde dis, no, isto son eu. E aquí hai unha cousa superinteresante sobre ser unha persoa moi exclusiva e moi inaccesible, non como que non haxa acceso a ti, pero sí, e incluso nas amizades, que o acceso a certos niveis de intimidade persoal, xa persoal, porque hoxe a intimidade sexual non se dá importancia ningunha. E aí pois eu creo que eu tamén son unha persoa que lle dei unha volta a isto, pero xa persoal, xa para ter certos niveis de intimidade persoal comigo, a mí xa me tes que demostrar que és unha persoa como é debido. Que me enganan? Home, claro que te enganan moitas veces, pero aí unha vez máis desobedezo o mandado de hai que ser amable con todo o mundo, e que tamén non se lle nega o saúdo a ninguén, e que tampouco non. Eu tamén desobedezo. Eu desobedezo o mandado social que di que, porque claro, hai que... Non, a mí non me dá a gana. Sí, eu son a favor da desobediencia totalmente. A desobediencia é liberdade. Como podes ser libre se non estás desobedecendo mandados sociais que nin sequera están escritos en ningún sitio, que se nos van impoñendo nunha educación que é así, desde a escola e desde a casa? Non és libre. Se estás facendo como a todos, hai que ser como é debido, hai que ser como a todos. Pero se estás facendo como a todos, non és libre. Estás autoimpoñéndote normas cos que ao mellor non concordas. Eu esta, por exemplo, eu non concordo con que eu teña que ser elexible para os homes. Non concordo con iso, sabes? Non concordo con que eu teña que poñer o meu valor en si son desexable para os homes ou non. Eu xa o rompín de todo, que me dá igual se non vos gusto. Non vos gusto, pois mellor, unha ansia menos para vós. Claro, porque despois, se ademais estamos nunha sociedade que de por sí tende aos vínculos superficiais, onde os homes tenden a usar as mulleres, usalas, pois eu non quero, non. Todas queremos ser únicas, especiais e maravillosas, e parece que isto o medimos porque nos escolla o tipo en cuestión que nos interesa nese momento. E o tipo vallle todo, dice, pois tan especial non serás, porque, a ver, anda con todas. Ostra, é que é feo, é ata doloroso dicilo para ti mesma. Eu, pois, penso así e digo, estiven con tipos que lle dá o igual eu ca a miña veciña do quinto ca unha que pasou por aí. Sabes? E daquela,
De quen depende que eu sexa única, especial e diferente a todas? Dependerá de min. E de que depende? Da desobediencia que fago do mandado patriarcal. É dicir, eu non son elexible, eu non compito coas outras mulleres. Eu non son mellor porque me elixas ti. E a miúdo son mellor, que isto pasoume aínda no verán pasado, cando vexo que se está creando esta competición e digo, eu marchei. Eu marchei porque non viña eu aquí a que este señor marche contento todos os días para a casa, porque